coa finalidade de axudar a aquelas familias do municipio que precisen equiparse digitalmente. O Concello ven de sacar unha liña de axudas no ámbito dos servizos sociais. Poderán solicitalas alumnos de todos os niveis, dende infantil a universidade. As achegas poderán ser ata un máximo de 350 euros por beneficiario. A subvencionar a cobrir parte dos custes da compra de material informático para alumnos de todos os niveis, digamos, dende primaria ata ciclos universitarios do noso Concello. Bueno, pois son axudas que eu creo que son interesantes, derivado tamén da nova situación onde, bueno, acabamos de pasar unha pandemia onde os estudantes tiveron que, en moitos casos, seguir as súas aulas a distancia. Por tanto, necesitan, neste caso, bueno, pues ordenadores, impresoras, etc. E iso que cubre esta axuda, son axudas con un máximo de 350 euros por beneficiario, e creemos que son importantes para mellorar a digitalización, en este caso, da educación no noso Concello. Por outra banda, o Concello tamén sacou outra liña de axudas, neste caso destinada á promoción da autonomía persoal e á mellora da accesibilidade. Sacamos outra liña de axudas, en este caso para persoas dependentes, maiores, xente maior, que necesita mellorar a accesibilidade e a mobilidade dentro do seu fogar, ou necesita determinado instrumental que é custoso, pois como camas articuladas, ou neste caso tamén plataformas salvaescaleiras, etc. Non? Este tipo digamos, de infraestructuras ou este tipo de instrumentos que son moi caros en moitos casos, que son moi diversos, aí cobrimos un abano moi amplo. Bueno, pois tamén sacouse unha liña de axudas, en este caso ata 1.500 euros por beneficiario. Nos dous casos, o prazo de presentación de solicitudes estará aberta ata o vindeiro 29 deste mes de novembro.